noite, señoras e señores, benvidos, benvidas un venres máis a este repaso informativo que facemos dende a televisión local das Pontes, porque toca botarlle unha ollada á actualidade destes últimos 7 días. Comezamos neste caso no polígono de Penapurreira, onde a pasada semana se daba conta mediante unhas xornadas empresariais da actividade do sector naval na comarca. Precisamente ata as Pontes se desplazaba o presidente de Navantia Ferrol para dar conta das últimas actividades e proxectos nos que está inmerso o estaleiro, neste caso Ferrola. O sector naval é un dos grandes impulsores de emprego e riqueza en toda a comarca de Ferrolterra. Proba disto dan os resultados que se deron a coñecer a pasada semana nas xornadas sobre as perspectivas empresariais para a próxima década na comarca e que da man do Concello das Pontes e a empresa Navantia se desenvolveron nas instalacións da Asociación Seara en Penapurreira. Así as cousas, segundo apuntou o propio presidente de Navantia, o sector naval militar alcanzará os 9.000 postos de traballo na comarca de Ferrolterra gracias ao programa F110 do Ministerio de Defensa. Ricardo Domínguez García Vaquero apuntou que a previsión é alcanzar esta cifra dentro de 2 anos de forma sostible, sen as irregularidades dos últimos anos que provocaron perdas de emprego e de poboación na zona. De feito, a día de hoxe, 5.000 persoas están traballando nos estaleiros ferroláns, o que é unha situación que non se vivía dende hai unha década. Yo más allá incluso del futuro hablaría de presente. Estamos en un momento en que ahora mismo en el astillero están entrando 5.000 personas, astillero de Ferrol. Eso no ocurría desde hace más de 10 años, con lo cual yo creo que es un momento en el que tenemos que ver ya un presente muy optimista y para afrontar un futuro todavía más optimista. Estamos en un momento en el que tenemos carga de trabajo, tenemos diferentes programas que nos ha encargado la Armada. El astillero está, como saben ustedes, con un gran programa de inversiones, porque queremos que sea astillero punta de lanza a la vanguardia tecnológica y dando respuesta a esos programas que nos piden desde el Ministerio de Defensa y nuestra Armada. Tenemos que alcanzar hasta los 9.000 empleos en la zona con el programa F110. Dentro de 2 años llegaremos a la cumbre, pero además lo bueno es que será de forma sostenida y no tendremos los dientes de sierra que hemos tenido hasta ahora, que es gran parte de esa irregularidad la que hace que perdamos empleo, que perdamos que la gente se vaya de la ría. Con lo cual yo creo que en un momento de optimismo, donde la empresa Navantia, a través del Gobierno de España, se está invirtiendo de forma contundente para darle estabilidad y dinamicemos la economía de la ría. En relación precisamente á chegada destes novos contratos do Ministerio de Defensa, o alcalde das Pontes apuntaba que esta será unha gran oportunidade para xerar emprego en todos os concellos da comarca, As Pontes incluído, dinamizando a economía de toda a zona de influencia. Valentín González Formoso salientaba a importancia do sector naval na economía local e que calificou como tractor, xa que a día de hoxe nas Pontes viven 800 familias grazas á industria da construcción e da metalurxia. Bueno, pues a verdade é que o naval militar en Ferrol está en pleno apogeo. Ten por diante 20 anos con máis de 7.000 millóns de euros en carteira de pedidos a data de hoxe. É un provoca o efecto tractor en toda a comarca. Non olvidemos que As Pontes ten 400 familias vivendo do sector metalúrxico, non? E outras 400 vivindo da construcción, que son dos sectores que teñen un enorme futuro no astaleiro de Ferrol. De feito, a data de hoxe, xa hai moitas empresas das Pontes traballando no astaleiro de Navantia, tanto en Fene como en Ferrol, e moita xente das Pontes traballando tanto no astaleiro de Fene como de Ferrol, non? Durante o acto tamén se contou coa presenza do presidente de Seara, José Castro, que deu conta da capacidade empresarial da comarca tras superar diferentes reconversións e apuntou que o principal problema neste momento é a man de obra cualificada e o talento, que ao seu xuizo é necesario reter na comarca. Visitamos agora o lago porque por quinto ano consecutivo o Aral Pontés vai contar con bandeira azul. A pasada semana dábanse a coñecer os nomes das praias de toda España que van contar con este distintivo. A Praia do Lago das Pontes vai contar por quinto ano consecutivo cunha nova bandeira azul, un distintivo que acredita a calidade dos areais de todo o país que o reciben pola súa accesibilidade, bons servizos e alto nivel de sostenibilidade, ademais da calidade das augas ou a seguridade do espazo. A Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor, ADEAC, daba conta a pasada semana do listado de praias e instalacións acuáticas de todo o país que van contar este verán con esta acreditación e que suman un total de 642, 4 máis que en 2024. Novamente, Valencia e Andalucía son as dúas comunidades con máis distintivos, con 143 e 138 bandeiras respectivamente, seguidas de Galicia con 108. Na comarca de Ferrol contarase cun total de 6 bandeiras, 5 delas nas praias da Fragata Pareixal, Caranza, Doniños, Esmelle, San Xurxo e xa a sexta, a do Lago das Pontes, o que converta a Ferrol nun dos municipios galegos con máis número de acreditacións, tan só por detrás de Arteixo, Sanxenxo, Vigo e Baiona.
Entramos xa en capítulo de obras porque arrancaban os traballos de mellora do pavimento na Rúa Real. O obxectivo non só é evitar que as lousas se sigan desprendendo, senón tamén eses problemas de escorregamento que se estiveron a detectar nestes últimos meses. Os proxectos de mellora estética e funcional dos diferentes barrios ou rúas da vila impulsados dende o Goberno Municipal están xa a deixarse ver no casco antigo das Pontes e que dende hai unhas semanas xa podemos ver os operarios da empresa Ambientum inmersos nas labores de mellora de pavimentos e servizos nunha das rúas insignia desta zona, a Rúa Real. É que este vial vende de contar cunha inversión de 116.038 euros, cos que se está a cometer unha serie de tarefas que permitirán mellorar, manter e, neste caso, potenciar o uso e valor desta rúa de gran valor histórico. De feito, da man desta inversión, estáse a cometer a primeira das dúas fases dun proxecto que vai permitir rematar cos continuos problemas de baldosas que se desprenden, desniveis ou dun pavimento escorregadizo que conta as súas costas cun historial de accidentes e caídas dos usuarios da mesma. Os traballos que veñen de iniciarse e que se van prolongar durante os 2 vindeiros meses implicarán a retirada do pavimento existente para colocar un novo leito de area e morteiro de cemento e novas lousas que manterán o nivel actual cunha vaga central. A SEMADE adaptaránse os sumidoiros de pluviais e colocaránse novas liñas de iluminación soterradas, seguindo a liña funcional e estética doutras rúas do barrio, como a Calexón do Trigo ou a Rúa San Xoán, o que supón mellorar a funcionalidade e estética desta rúa, pero respectando o seu valor patrimonial e histórico. E dunhas obras que xa están en marcha a outras que se veñen de licitar. Neste caso, a cuarta fase da mellora de servizos e pavimentos na Avenida de Galicia, un contrato que vai supoñer unha inversión de preto de 280.000 euros. A Avenida de Galicia vai sumar unha nova fase de obras e que o Concello vende destinar 237.173 euros ao contrato da cuarta fase de mellora de pavimentos e servizos na que é a arteria principal de circulación do centro urbano. A pasada semana en Xunta de Goberno licitábase este contrato que se vai sufragar mediante o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. O obxectivo é darlle continuidade ao proxecto de rehabilitación, humanización e mellora da accesibilidade deste vial e que arrancaba cunha primeira fase na Avenida do Hospital e as dúas seguintes en 2 tramos ata a Rúa Alexandre Bóveda a segunda e xa ata o cruce coa Rúa Santiago Apóstolo e Vilar Ponte nunha terceira fase. Precisamente, este será o punto de partida desta cuarta fase que chegará ata a rotonda que conecta coa Rúa Sergio Rivera Chao e Corrego do Muiño. Con respecto aos traballos, seguirase a mesma liña que en proxectos previos, xa que se vai eliminar o desnivel entre a estrada e as beirarrúas peonís, mellorarase a iluminación e procederase a separar as redes de drenaxe e de saneamento. Por suposto, tamén se vai colocar novo mobiliario urbano e nos pasos peonís instalarase un sistema de captafaros LED por cada sentido de circulación e sinais de paso luminosas. As obras rematarán coa reposición da sinalización tanto vertical como horizontal. E as vacacións de verán están aí á volta da esquina e toca xa ir facendo plan, sobre todo para os que temos pequenos e pequenas, para buscarles unha opción na que desfrutar deste período estival, mentres que papás e mamás continuamos a traballar. Unha moi boa opción son eses campamentos urbanos de verán que volve a reeditar o Departamento de Benestar Social. Mala que a climatoloxía non está a acompañar, estamos en primavera e pouco queda xa para que os nosos nenos e nenas poñan punto final ao curso escolar. Unha situación que de seguro xa está a xerar algún que outro quebradeiro de cabeza nas familias que no verán deberán seguir a traballar e que non teñen con quen deixar os seus pequenos. Como xa é habitual, dentro do Departamento de Benestar Social queren axudar a estas familias e veñen de abrir o prazo para anotarse nos campamentos urbanos que se van desenvolver durante os meses de xuño, xullo, agosto e setembro. Novamente, o obxectivo é promover a conciliación laboral e familiar durante este período, damando un programa que volverá a ter as dependencias do Colexio do Magdalena como escenario. Para esta convocatoria, dirixida a menores de entre 4 e 12 anos de idade, habilitaránse 200 prazas, 30 para as quendas de xuño e setembro e xa 70 para as de xullo e agosto. De feito, este ano tamén se vai volver a reeditar a opción de anotarse tan só por quincenas ou un mes enteiro. A SEMADE retomaránse os horarios de convocatorias anteriores, xa que se poderá escoller entre ir ás 8 da mañá, o que inclúe servizo de almorzo, ou ben entrar ás 10. Iso sí, a saída para as dúas opcións vai ser a mesma, ás 2:30 da tarde. En canto ao prezo por campista, este será de 10 euros para os meses de xuño e setembro e 40 euros para os que opten polos meses íntegros de xullo e de agosto. Con respecto ao prazo de inscripción, este permanecerá aberto ata o día 4 do mes que ven e tanto o formulario de matrícula como a documentación exixida deberá presentarse telemáticamente na sede electrónica municipal ou no rexistro do Concello, de luns a venres, de 8:30 a 1:30 da tarde, con cita previa. As bases deste programa e a folla de matrícula xa se poden descargar na web www.aspontes.org.
E cambiamos de asunto porque As Pontes, neste caso a parroquia de Ribadeume, foi obxeto a pasada fin de semana da primeira edición das Rutas Sostibles do EME, unha iniciativa impulsada na Deputación da Coruña e que inclúe distintos, neste caso, percorridos por varios puntos dos concellos da comarca e que arrancaban nas Pontes da man da Ruta dos Cogomelos. O programa Rutas Sostibles na comarca do Eume, impulsado na iniciativa Ecorrutas para dar a coñecer o patrimonio natural dos concellos da comarca, arrincaba o pasado domingo na nosa vila, e que As Pontes foi o destino encargado de inaugurar unha serie de saídas que se van desenvolver ao longo das fins de semana deste mes de maio, tanto por As Pontes como por Cabanas, Pontedeume, Monfero ou a Capela. A proposta pontesa levou por título Ruta Micolóxica, cun percorrido guiado dunhas 4 horas de duración que tivo como obxectivo precisamente dar a coñecer aos participantes a gran riqueza micolóxica que podemos atopar nas fragas pontesas. Como punto de encontro desta saída, escolleuse a praza da igrexa de Ribadeume, ata onde se desplazaron unha decea de veciños e veciñas que, sen medo a mala climatoloxía, desfrutaron desta interesante e novidosa iniciativa. Ao longo do percorrido, da man dun guía experto, os participantes puideron coñecer a gran riqueza micolóxica que temos na vila e o importante papel que xoga, incluso na nosa economía, como atractivo tanto turístico como gastronómico. A semana durante a andaina tamén pasaron por puntos tan atractivos como as fervenzas de Bermui, o entorno do Eume e as súas fragas, ademais de muiños onde proliferan os fungos polo seu clima húmido, para rematar novamente no mesmo punto de partida. Agora as vindeiras citas destes ciclos de saídas terán Pontedeume como concello protagonista. Alí mañá desenvolverase a ruta de Andar ao Mar e a ruta das Cerdeiras, con 2 visitas guiadas de cada unha das opcións, tamén en horario de mañá de 9 a 1:30 ou ben de 4 a 8:30 do serán. A participación é gratuita e abonda con anotarse no teléfono 654 500 652. Esta fin de semana a Casa do Mel de Goente vai abrir as súas portas para conmemorar un novo Día Internacional da Abella. Os protagonistas, neste caso os máis pequenos da casa, que van poder participar en diferentes obradoiros. A Casa do Mel de Goente vai conmemorar este domingo o Día da Abella e, como sempre, van apostar por unha programación de actividades nas que os máis pequenos van ser os protagonistas. Así, para estas xornadas están a preparar diferentes talleres sobre obradoiros de mel, de elaboración de candeas e de formación sobre as abellas para que as futuras xeracións se adentren no mundo da apicultura e coñezan o papel tan relevante que teñen estes insectos na natureza. Os obradoiros arrincarán ás 4:30 da tarde e desenvolveránse na propia Casa do Mel ata as 8 do serán. Están dirixidos a nenos e nenas de 3 anos en diante. Van ser sesións gratuitas pero con prazas limitadas, polo que é necesario anotarse no 661 003 616 ou ben enviando un correo electrónico a casadomel@vodafone.es. E seguimos porque nas Pontes tamén se sente esa homenaxe ás nosas letras. Aproxímase o 17 de maio que se celebra mañá mesmo e na nosa vila xa tivemos varias actividades vencelladas a esta celebración en honra neste 2025 ás cantareiras e ás pandereteiras responsables da transmisión oral da nosa cultura. Dende o Conservatorio, a Banda Cultural e Recreativa das Pontes ou dende a Escola Municipal de Pandeiretas xa renderon a súa homenaxe o 17 de maio. As nosas letras están de festa esta semana e que mañá celebrase o tan agardado 17 de maio, unha data clave para o idioma de Galicia para os seus autores e autoras que reivindican deste xeito o uso do noso idioma e o fomento e preservación da nosa cultura e tradicións. Dende o Departamento Municipal de Cultura non quixeron deixar pasar esta ocasión de homenaxear as nosas letras e en especial as cantareiras, que neste 2025 son as grandes protagonistas polo seu papel fundamental na transmisión da nosa cultura, neste caso coas letras das súas cancións e a súa música. Precisamente a música foi a encargada de abrir este programa municipal grazas a un dobre concerto do colectivo de cantareiras e pandereteiras das Escolas de Música Tradicional das Pontes. Un dobre recital que tivo a lobby como escenario e do que desfrutaron tanto os estudantes da nosa vila como o público en xeral.
Ese martes tiñamos dobre concerto de pandeiretas, onte tamén contamos con novas actividades musicais. A primeira tivo a Casa do Peso como escenario da man do Xoves na Biblio. Nesta ocasión, tocaba desfrutar da xanela do Maxín, que apostaba por unha sesión de contos musicados, nos que tamén tocaba falar desas mulleres que pandeireta en man foron quen de deixar a súa pegada na nosa cultura. E da Casa do Peso, o Auditorio Municipal Alobi, onde os alumnos e alumnas do Conservatorio de Música das Pontes deron vida a diferentes pezas de creación galega para tamén dar conta da relevancia dos compositores e compositoras da nosa terra. Tamén no mesmo escenario, nestes momentos, continúa o concerto de letras galegas, neste caso da Banda Cultural e Recreativa e da Banda Xuvenil, que repasaremos a vindeira semana. E de cara a fin de semana, o Liceo Recreativo e Artístico está preparando a súa homenaxe anual ao 17 de maio. Será mañá mesmo dende as 7 no seu local da Avenida de Galicia, con entrada gratuita, e cun programa que vai incluir unha charla de Xosé María López Ferro sobre as cantigas e a súa gran relevancia como vehículo de transmisión de cultura e tradición, e unha dobre actuación musical, a da Rondalla Vila das Pontes e a do grupo Alegre Intermezzo. Como peche desta ampla xenda, a Biblioteca Municipal Ribera Rouco celebrará xa o mércores día 21 ás 8 do serán nas súas instalacións unha xornada formativa da man de María Lado sobre o importante papel das cantareiras na transmisión oral da cultura galega. E da música, ímonos agora ao mundo do teatro, porque este mesmo domingo chega ás Pontes a compañía de Culleredo Elefante Elegante. Ao longo da vindeira semana, a formación teatral vai estar na nosa vila preparando os últimos detalles da súa montaxe Alta Costura, que precisamente van a estrear aquí nas Pontes o sábado da vindeira semana. A compañía Elefante Elegante aterra este mesmo domingo en Terras Pontesas e que a formación de Culleredo vai facer das Pontes o seu cuartel xeral ao longo dunha semana para traballar nos últimos detalles da súa nova creación Alta Costura. Elefante Elegante vai ter no Auditorio Municipal Alobi a súa residencia en do vindeiro domingo e ata o día 24. Unha semana que vai aproveitar para realizar ensaios, probas de luces, escenografía e vestiario dunha comedia creada por María Torres e Gonzalo Guerreiro. Unha función que poderemos descubrir en primicia na nosa vila, porque as Pontes acollerá a estrea oficial dun texto no que mediante a ironía e o humor se busca facer reflexionar ao público sobre a sociedade consumista de hoxe en día e a industria da moda rápida, ademais da súa estreita relación coa contaminación, a saúde
saúde e as condicións laborais. En canto á presentación ante o público da Alta Costura, poderemos desfrutar da función o día 24 ás 8 do serán no Auditorio Municipal Alobi nunha única función para que xa podemos mercar as nosas localidades na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 5,40 € ou xa o mesmo día do espectáculo na billeteira da Alobi unha hora denantes deste pase. E dunha obra de teatro que poderemos coñecer dentro dunha semana a unha cita cultural, neste caso, co humor e con moitos chistes da man de Luis Zaera e de Paloma Capilla. Estiveron o pasado venres aquí na nosa vila damando o seu espectáculo Aún máis chungo e con éxito absoluto de participación porque en poucos días esgotaban as entradas. Luis Zaera, o máis puro estilo de Xulio César, chegou, viu e venceu nas Pontes, e que o seu monólogo, Aún máis chungo, non defraudaba e sacou máis dunha gargallada a un público pontés entregado ao actor compostelán. E que as perspectivas eran moitas e máis tras esgotarse as localidades para este espectáculo en menos dunha semana, pero o actor que no seu día deu vida a Petróleo ou a Pertur estivo máis que a altura nunha función que superou neste caso as 2 horas e media, en a que Zaera se metía ao público no peto cun repaso pola súa carreira profesional e a súa vida persoal, pero iso sí, en clave humorística. Vamos á polémica. Mira, toda a vida do noso Señor en Santiago de Compostela, os picheleiros, cando éramos rapaces, o ano santo compostelano era ano jubilar, era o ano jubilar, e ti gañabas o jubileo, pero de repente chegou este político, vos acordades do Don Manuel Fraga Iribarne? Don Manuel Fraga Iribarne que tiña aquela particularidade que medía un 60 e un 70 ao mesmo tempo. Era moito aquel señor ben. Pois ese home doulle unha volta ao camiño, atendede! Doulle unha volta ao camiño, non? Hostia, me puxo o camiño na estratosfera, como está agora, pero fixo unha abominación para os composteláns. E foi que lle mudou o nombre, cambiouse o nombre, pasouse de chamar ano jacobeo, ano jubilar, a ano jacobeo. Entón, houve unha polémica en Santiago, hostia, mudaronlle o nome, o ano jubilar, meu pai indignado, miña nai indignada. Mira, isto é verídico, xuro pola memoria de miña nai. Os únicos que se alegraron cando lle mudaron o nome foron os yonquis de Santiago de Compostela. Os yonquis de Compostela, cando lle empezaron a chamar Jacobeo, cando os peregrinos entraban na catedral, peregrinas, campis, de puta madre, no, Jacobeo, Jaco quiero. Despois falamos do tema dos aplausos. Ben, me dicía, tío, vienes a hacer caca comigo? Si, eu xa tiña esa cousa chunga que lle daba janiñas de cagar, non? Moi ben. Entón, eu iba ali comelo o baño, non teño fillos, o tipo non paraba de depositar unha peste que ni Jesucristo, e ele dicía, Mateo, acaba que está Ángeles fora, temos que falar con ela, es que tengo mucha caca, veña, tal, esto, acaba, Mateo, e vino un día, tío, que Mateo, dice mamá, que dice mamá, Mateo? Dice mamá que tú no haces de malo en las películas. Y yo, ay, qué bien, Mateo. Pero qué alegría me da. ¿De qué hago yo en las películas? ¿Qué dice mamá? Dice mamá que haces de hijo de la gran putísima. Zaera non estivo só no escenario pontés, porque como gardacostas chegaba acompañado da humorista Paloma Capilla. A cómica e actriz madrileña tamén sorprendía gratamente ao público local cunha serie de anécdotas do seu día a día, no que se lle sacou punta as situacións da súa vida laboral e, por suposto, do que supón ser nai. Hemos venido antes a comernos un menú aquí a un bar que está por aquí y digo, ya había dos menús, uno de 10 euros y otro de 13 euros. Y digo, ¿cuál es la diferencia? Y me dice, pues 3 euros. Sois unos cachondos. Bueno. Y nos hemos comido antes un revuelto de lacón con clítoris aquí en Las Pontes, que vosotros desde 2015 lo llamáis así, ¿no? Es un tipo de hortaliza que digo, yo cuando lo vi, digo, pues que a lo mejor lo han encontrado. Y le dije a mi marido, ¿sabes dónde estaba? En Las Pontes. Sí, uno...
Digo, luego ya lo llamaste el reloj, como todo el mundo, ¿no? Pero hubo una época aquí, a la gente joven, que aquí se llamaba clítoris a los grelos. Además, digo, sea otro tipo de hortaliza a lo mejor. Aquí, pues a ver, parejas de la sala, por ejemplo, ¿usted qué come? ¿Grelos o clítoris? ¿Qué planta? ¿No? ¿Directamente? ¿A lo mejor nabos? No. Y un día me pone una madre en el chat de padres: chicas, nos apuntamos a Zumba. Y yo quiero ser una madre integrada y puse ¿por cuánto se zumba aquí? Y me pone otra, por 40 euros. Y yo, por 40 euros zumba. Y a la semana estaba yo ahí en malla, rodeada de tías marcando hucha, haciendo zumba. Y a esta solamente la pillaba la que hace zumba en mallas, ¿eh? Con el bollete ahí bien. Bueno, haciendo zumba y me dice el monitor, toca hacerle una ficha, pedirle unos datos básicos y le digo, pues muy bien. Y me dice, ¿qué me dijo? Dice, pues ¿cuántos años tiene? Y le digo, digo que una señora de mi edad, digo, y no se le pregunta nada. Me dice, bueno, pues ¿cuánto pesa? Y le digo, pues 40 años. Y al final he adelgazado de tanto hacer zumba, pero me he quedado descolgada. Ahora es soltarme el sujetador y hago 3 en raya, pezón, ombligo, pezón. E que gargalladas e moitas e o ter desfrutado dun bo intre foi a sensación xeral dun público que saiu do máis satisfeito tras dun espectáculo no que sacarlle o punto cómico as situacións que todos podemos vivir no noso día a día fainos ver a rutina diaria con outros ollos. Gran éxito de Luis Zaera e Palo Capilla na súa visita polas Pontes e tamén éxito rotundo do Campeonato Autonómico en segunda de show de patinaxe, unha iniciativa que se desenvolvía o pasado sábado no Polideportivo Municipal onde tivemos distintas coreografías ao longo de toda a xornada e 2 campeóns galegos. Por segunda fin de semana consecutiva, As Pontes volvía a converterse en toda unha referencia do deporte autonómico, neste caso, da manda patinaxe artística sobre rodas. E que tras o éxito hai uns días do 7º torneo de ximnasia rítmica Vila das Pontes, o pasado sábado o Polideportivo da Fraga acolleu o Campeonato de Galicia de patinaxe en segunda categoría na modalidade de show, e que consiste nunha coreografía grupal na que se representa un tema ou unha historia. A proba, organizada polo Clube Patín das Pontes, co respaldo do Concello, logrou reunir a 31 equipos de 27 clubes das 4 provincias galegas que deron conta nas categorías de grupos grandes e tamén de pequenos da súa gran calidade artística e técnica, na que fantásticas coreografías con músicas do máis recoñecibles lle puxeron moi complicado ao xurado. Clubes como o propio Patín das Pontes, a Escola de Lubiáns, o Ánfora, o Bolboreta de Redondela, o Balaídos, el Olivo, o Castrelo ou o Brincadeira, entre outros, pasaron pola pista pontesa, cun espectáculo que logrou ateigar de público o pabellón pontés e que ata quedaba pequeno ante a expectación xerada da man desta cita.
Finalmente, na proba de grupos grandes, o campeonato autonómico foi para a Escola de Lubiáns e a súa montaxe baixo control. Segundo quedaba o Clube Ánfora co seu Rei do Rock. En terceira posición remataba o Clube Gondomar e a súa coreografía a Tapel. Na proba de grupos pequenos, o primeiro lugar foi para os seráns de Domingo Espa do Clube de Patinaxe de Gondomar. En segunda posición remataba a Raíña Branca do Clube Bolboreta de Redondela e co bronce se facía o grupo El Olivo da man da súa montaxe ata que dixen basta. Pois así rematamos, poñémoslle o punto final a este repaso informativo destes últimos 7 días. Como sempre, lembrarles que a información continúa na web aspontes.org, nas redes sociais do Concello das Pontes e, por suposto, en Radio M, de luns a venres a 1:30 da tarde nos informativos As Pontes Hoxe. Nos regresamos o vindeiro venres. Teña moi boa semana.